Ola, que tal? Como están? Abrimos unha semana máis o Este Live. Facémolo hoxe recibindo a Pilar Cancela, secretaria de Organización do PSDG. Señora Cancela, grazas por aceptar o convite que lle fai Correo Televisión e benvida. Moitísimas grazas e eu encantada de estar aquí con vos. O PSDG vén de celebrar primarias en 9 localidades, entre elas Santiago, para elixir o seu candidato a alcaldía nas próximas eleccións municipais. Está convencida de que saen desas primarias os mellores candidatos para gañar as eleccións? Pois estou absolutamente convencida por unha razón fundamental. Nos cando decidimos cal era o procedimento que íbamos a adoptar dentro do partido, que ademais foi froito dun debate profundo, dun debate intenso, os nosos debates sempre son moi intensos e moi profundos. E transcenden despois fora, non? E transparentes. A nos que ninguén nos veña a falar de transparencia porque somos tremendamente transparentes. Froito dese debate o que se decidiu foi que os candidatos e candidatas ás próximas eleccións municipais nas cidades de máis de 20.000 habitantes foran elexidos pola militancia, e esa é unha decisión que hai que respaldar e, polo tanto, temos que creer neso e creemos neso, non podemos decir outra cousa, non? De feito, incluso demos un paso máis alá. O noso próximo candidato á presidencia do Goberno do Estado non solamente vai ser elexido pola militancia do partido, sino tamén pola cidadanía. Se é un plus engadido que eu estou convencida que posiblemente chegará un momento en que prácticamente todas as eleccións para candidatos ou candidatas, os postos orgánicos e incluso, por suposto, os postos de ámbito público trascendentes van a ser elexidos tamén cunha participación importante da cidadanía que queira tamén formar parte dese proceso e elexir tamén a persoa que represente o PSOE e o PSDG nos distintos procesos de elección política. Nestas primeiras elixiron os militantes, iso non quere dicir que vayan a acertar. O mellor habería maior garantía abrindo esas primarias, claro. Eu, como secretaria de organización, non podo aceptar esa premisa. Os militantes sempre teñen a razón. Si se equivocan, ou se ao final os resultados din que eses non foron os candidatos que acadaron os millores resultados, pois evidentemente é unha responsabilidade que ten que aceptar a militancia tamén. Quero dicir, en este caso non é a dirección política do partido quen decide que candidatos ou candidatas son as que resultan elexidas para representarnos no ámbito municipal. Foron os militantes, polo tanto, teñen que ser conscientes, e eu creo que o foron, de que teñen que elixir aquelas persoas que están mellor preparadas para dar ese paso, independentemente de que haxa outras opinións e que non sexa unha opinión compartida, pero a militancia é a que falou e nós, desde logo, como partido, é o que temos que respaldar e é polo que temos que apostar. Non hai dúbida ninguna en ese senso. Vostede cree entón que os militantes votan sempre pensando quen pode ser o mellor candidato? Eu, claro que sí, dou por suposto que iso así, senón fallaría o propio proceso. E para nós, o proceso de primarias é o proceso o único partido político, a única organización política que ten apostado por este xeito de facer as cousas. Non se deciden no ámbito interno do partido, non se deciden, como se soe falar moitas veces, que se acuñou o termo de nas mesas camillas entre dous ou tres. Non. En este caso foi a militancia, e non nos esquezamos dunha cousa, porque eu creo que nós mesmos nos equivocamos moitísimas ou nós mesmas cando facemos determinadas intervencións ou manifestacións de cara á cidadanía. Nós o que non podemos facer é, despois dunhos debates internos tan profundos, de tanta participación, e cando se adopta un determinado modelo de participación do partido, o que non podemos trasladar de cara á cidadanía é que estamos cuestionando o propio proceso cando os resultados non son aqueles que nos gustaría que foran. Me parece irresponsable. E eu digo así con toda contundencia, porque o que non pode ser é que sexamos a única organización política que aposta por este tipo de participación democrática, non esquenzamos que este domingo a participación que existiu en termos xerais foi un 80% da militancia. Non se di moitas veces ou non se falaba incluso como unha autocrítica interna, volvo da transparencia que facía referencia a ti, de como funciona a nosa organización, de que había moitos militantes do partido que nos censos electorais estaban como agochados, pero que non participaban activamente da vida política. Se acaba de demostrar que a participación foi moi importante. Polo tanto, poñamos as cousas no contexto correspondente. Non podemos cuestionar o propio proceso e tampouco os resultados. E o que debería pasar, e eu estou convencida de que vai a pasar, é que inmediatamente despois o proxecto que lidere a persoa que foi elexida ten que ser o proxecto de todas e todos, porque senón o mensaxe que estamos trasladando á cidadanía, que é o que nos está mirando e que vai a ter que tomar unha decisión política respecto de que nos representa, é que realmente non estamos convencidos de que o camiño que adoptamos é o camiño correcto. Por lo tanto, dúbida non pode existir ninguna. A eso quería ir eu. Vostede cree que o PSDG vai ser quen de superar esas tensións que se viron neste proceso de primarias? Póñolle, por exemplo, o caso de Santiago. Vostede é militante da
Agrupación Compostela, e aquí o partido vese dividido, ao menos é a percepción que temos os que estamos fora. É que esa é a cuestión que ademais comentábamos antes e comentabas ti moi ben, perdoa que te tutee. Sí, Creo que non se debe confundir nunca o debate político interno, o debate intenso, o debate rico, porque ao final é o que enriquece a propia proposta política, pero que ao final non podemos esquecer dunha cuestión que é fundamental, e é que resulta que somos socialistas todos. O sea, é socialista Mercedes Rosón e é socialista Paco Reyes, e a xente que apoiou a Mercedes e a xente que apoiou a Paco. A veces parece que non é iso o que prima. Efectivamente, entón eu creo que eso sí que é necesario que se tome consciencia a todo o mundo, non solamente, en este caso estamos a falar de Santiago, pero poderíamos falar de calquer outro sitio. Se trata de que o proxecto político é común, porque a ideoloxía do PSDG do PSOE é a mesma. Polo tanto, non podemos levar ao ámbito persoal e a cuestións de carácter personal, cuestións que teñen que ser de cuestións políticas e que ao final van ser a imaxe do partido. E é a imaxe que trascende a cidadanía. Entonces, ao final, o que trasladamos é que esas tensións internas, en vez de minorarse e en vez de calmarse a partir do día seguinte en que aconteceu xa a elección da persoa que fora, parece que persisten e perviven. E iso é un mensaxe que contamina profundamente a propia posición do partido e que nos debilita, e que eu creo que iso é o que non nos podemos permitir. Eu estou convencida, en todo caso, porque cando os debates son tan intensos, bueno, pues é normal que exista algunhas diferencias que podan persistir en un momento determinado, pero que teñen que ser acurtadas o máis asiña posible. Eu, nese sentido, fago un chamamento, non solamente ao caso concreto de Santiago, sino en todos os ámbitos organizativos do partido, que a partir deste momento hai que traballar na mesma dirección. E hai que arroupar a compañeiro ou compañeiro que foi elexido pola militancia e que as cuestións internas, se existen, pois que se debatan nos ámbitos internos, que para iso existen os canles axeitados. Quizáis tamén hai que facilitar a integración, non, da xente que perdeu, por exemplo, nesas primarias. Mira, hai unha verba que me parece fundamental, e é xenerosidade. Quero dicir, humildade para que engaña e xenerosidade, ao revés, xenerosidade para que engaña e humildade tamén para quen perde, e capacidade de integración. E non hai unha ferramenta máis importante que o diálogo político. Non pode ser que sexa imposible que cheguemos a posicións comuns, precisamente polo que comentábamos fai un anaquiño, é que pertenecemos ao mesmo partido, á mesma organización política, polo tanto a ideoloxía non nos pode diferenciar, non estamos alonxados un proxecto político que encabece Mercedes Rosón ou un proxecto político que encabece Paco. Non ten sentido ningún. Entón, e todas as demais cuestións teñen que ter camiños e teñen que ter canles para achegamentos e para posicións comuns. É que senón o que vamos é ao fracaso máis absoluto e que a cidadanía non nos perciba como unha organización política que poda ser unha alternativa e que podan ir a votar con total confianza ou ca confianza que cada quen considere que pode depositar en nos no mes de maio. Nos facemos dano a nós mesmos como organización. Bueno, que se están a facer dano a vostedes mesmos, é ao menos a miña opinión. Hai un ano vostede dicía, cando chegou a Secretaría de Organización do PSDG, que un dos principais retos era que o PSDG empezara a sumar dentro para empezar a sumar fora, non? Esa frase é excelente. Sí, pero non yo están a poñer doado tampouco a vostede. Bueno, pero sabe que pasa? Que eu son moi teimuda, entón... Pois xa elexiría Besteiro por iso. Eu son moi teimuda e eu, ademais, confío no principal valor que temos. Eu sei que isto que vou decir vai a soar un pouquiño como eslogan político, non? E que queda moi ben dito, pero que eu creo firmemente en iso. O noso principal valor é a militancia, a xente que temos nas distintas agrupacións. E cando visitas as distintas agrupacións que ten o partido, agrupacións pequeniñas, sitios onde estamos gobernando en minoría, onde a xente que está en ese momento que son concelleiros e concelleiras nosas, xente que está traballando no partido, onde vive do seu traballo e o que percibe por asistir a un pleno, a unha comisión, e o revirte na propia organización, porque pagan a luz, pagan a auga da súa sede, e todos os custos de campaña e os asumen desde un punto de vista persoal, a mí me parece abrallante. Entón, eu o que non podo concebir é que haxa tanta xenerosidade en algúns sitios e a veces tan pouco sentimento de partido en outros. Nese sentido, eu creo que non se fai con intencionalidade, pero o que sí te traslada a cidadanía é iso, e iso é o que non pode ser. Quero dicir, a imaxe que temos que trasladar á cidadanía é que, efectivamente, somos un partido político, o único partido político
aínda que outros teñan uns eslogans moito máis innovadores e pretendan aparecer como os grandes rexeneradores democráticos. Pero teñen que demostrarlo tamén, Efectivamente, pero non somos en este momento a única organización política que estamos acudindo a procesos de participación democráticos internos que non son doados de levar a cabo, porque ao final o que xeran, pois efectivamente tensións e xeran debate e xera unha situación que despois, pero que despois inmediatamente hai que exercer responsabilidade e minorar. E nese sentido está vendo deslealdade entre a xente que perdeu as primarias despois destas procesos do domingo? Non, eu non o calificaría en absoluto de deslealdade. Eu creo que o que acontece que cando, e me repito, perdoa que me repita outra vez, é que cando o debate é tan intenso e cando se xeran ese tipo de plantexamentos, pois de posicionamentos, de proxectos en riba da mesa, e eso se fai con tanta paixón e con tanta intensidade, bueno, pois a mellor amainar un pouquiño esas sensacións, pois pode ser que nos leve, pois a mellor, eu creo que máis desta semana non debería levar, vamos a poñer deberes, eu creo que máis desta semana non debería levar, e eu creo que hai que empezar a falar. Eu creo que hai que tender pontes e hai que falar e hai que intentar que nos presentemos ás eleccións do mes de maio cunhas listas electorais donde sexa a suma das distintas sensibilidades ou posicionamentos que hubo ou un momento determinado no partido. Non pode ser de outro xeito, porque se fora de outro xeito, que eu creo que non vai ser, e intentarei por todos os medios que non sexa, entón vamos ao absoluto fracaso. Absoluto fracaso. En ese sentido, que lle parece, por exemplo, a dimisión de Mercedes Rosón anunciada como concelleira en Compostela ou, por exemplo, que a voceira en Ferrol, Natividade González Laso, dimita como voceira, non como concelleira, pero sí como voceira, despois da elección de Beatriz Estallo como candidata? Eso a vostede que lle parece? Eu non, vamos a ver, eu non o vou a valorar desde o punto de vista orgánico do partido, porque eu creo que se debe fundamentalmente a unhas decisións de carácter persoal. Pois posiblemente son decisións que se toman en un momento determinado, pois porque seguramente tiñas un ímpetu e unha ilusión en un proxecto persoal, que ti que considerabas posiblemente que era o proxecto que merecía en este momento o partido, e é normal que te desinfles un pouco pois cando ves que non foi o teu proxecto o que saiu adiante, e polo camiño pois hai moitas enerxías, hai moitas cuestións que quedan e que fan, pois seguramente desde o punto de vista persoal, pois te minan un pouquiño, non? Entón, eu entendo ese tipo de decisións. Outra cousa é que considere que cando se forma parte dun proxecto político máis amplio, que é a representación das siglas dun partido, eu creo que, sin cuestionar as decisións, non quero que se me entenda mal, eu creo que hai unhas siglas que deben estar por enriba de calquera outra cuestión e proxectos persoais. É un compromiso cos cidadáns tamén, non? Efectivamente, eu creo que, sobre todo por unha razón fundamental, porque cando acudes a un proceso interno e é baixo paraugas das mesmas siglas, se entende que estamos compartendo a mesma ideoloxía, os mesmos plantexamentos políticos e o mesmo modelo de sociedade que queremos mudar. Polo feito de que o teu proxecto político ou que ti representabas ou a opción que ti querías plantexar ou o plantexamento de equipos que ti facías non sair adiante, eso non significa que ti non podas formar parte dese proxecto político. Eu entendo a nivel personal, pero considero que a veces é importante estar un pouquiño por encima desas situacións puntuais e seguir sumando, porque isto persiste, o proxecto persiste, o PSDG sigue, e eu creo que aí ten que formar parte todo o mundo e todas, non? No caso de Mercedes Rosón sorprendeulle ese anuncio, eso por unha banda, e logo non cree, o fío do que di, que tería sido mellor que quedara no Concello ata as municipais? Eu creo que Mercedes eu a coñezo, porque ademais, como ben comentabas antes, militamos na mesma agrupación dende fai tempo, coñezo tamén a súa traxectoria política, e é unha persona tremendamente capaz e válida. Eu creo que toda a xente de Santiago de Compostela e a coñece e a recoñece, como tamén o é Paco Reyes, non? En ese sentido non quero tampouco facer diferencias, pero sí é verdade que ela ten unha experiencia política por todos os anos que estuvo no goberno municipal. Polo tanto, a percepción que ten a cidadanía é unha percepción moi importante respecto dela, da súa figura política. Entonces, a min vamos, ela sigue militando no partido, polo tanto, eu estou convencida que Mercedes seguirá aportando moitísimas cousas e ten un futuro por diante como ten calquer militante do partido. Pero tamén é certo que se pode visualizar como que hai unha ruptura, non, entre un plantexamento e outro plantexamento, e que parece que é tamén unha ruptura entre dúas familias do partido. Parece, claro, iso é o que parece. E iso non é bo. E iso non é bo para nós como organización e non é bo para nós como partido político. Agora ben, non quero tampouco que se me entenda mal, eu respecto a súa decisión
e entendo tamén no contexto desde o punto de vista personal. Desde o punto de vista político, bueno, me costa un poquinho máis entendelo, pero precisamente por iso, por o que a cidadanía poda percibir, non? Parece que hai unha fragmentación, parece que hai un antagonismo irreconciliable entre un plantexamento e outro plantexamento, e iso non é bo para nós. Entonces, eu como secretaria de organización teño que dicilo así. E parece que tamén hai fobias persoais, non? Bueno, eso terán que dicilo os que están inmersos en esas fobias persoais, pero iso é a tristura destos plantexamentos, non? Que a veces non cortemos ese tipo de situacións e que parece que non podemos ni siquiera formar parte dun mesmo proxecto político porque en un momento dado nos presentemos a unhas primarias. En calquer ámbito me refiro, non estou falando únicamente de Santiago. Eu creo que eso hai que superar, hai que ter madurez política para superar ese tipo de decisións e, sobre todo, responsabilidade. Bueno, hoxe tocalle falar máis de Santiago que de Lugo, que de Ourense, que de Ferrol, que son outros temas recorrentes para vostede, pero seguindo en Compostela, aínda que falaremos de máis cousas, pero estas primarias aquí en Compostela, ao final, ímolas lembrar como as primarias dos pisos patera, como as primarias do inflado do censo, é evidente que as cousas puideron terse feito moito mellor. Eu respecto do tema do inflado do censo, además, eu vou a decir así con toda claridade, me molesta moitísimo. Porque me parece, además, un exercicio bastante, non sei como calificalo. A verdade é que é un tema que me doi profundamente porque é a agrupación na que milito e, sobre todo, porque se están cuestionando os propios procedementos de afiliación e os propios procedementos de participación da xente. E esa mensaxe callou, Quero dicir, en un momento donde a xente está tan tremendamente aséptica ca política, tan crítica ca política, con razón, porque evidentemente lle temos dado moitísimos casos e exemplos á cidadanía para que estén así. O que non podemos nós mesmos é contribuir a que se cuestione a participación daquela xente que dá un paso en este momento. Ademais, hai moita xente que está en paro, que non ten uns recursos espléndidos para asumir o pago dunhas determinadas cotas anuais. Entón, me parece, primeiro, unha irresponsabilidade e, ademais, unha falta de respeto para esa xente que acude en un momento determinado a militar e a manifestarse para militar nun partido, en este caso para militar no PSDG. Despois, as cuestións de afiliación, cando foi que xurdiu toda esta cuestión, o que se fixo foi abrir unha investigación interna. Unha investigación interna donde ademais tiveron participación e foron convocados e puderon aseverar e puderon plantexar e puderon alegar o que consideraron tanto unhas partes como outras partes. E logo hubo unhas conclusións. Esas conclusións, evidentemente, e as remitimos ao ámbito federal porque nós como Executiva Galega non temos competencia en materia de afiliacións. Ben, o que se fai é estudar, supostamente, ese número de afiliacións, que ao final eran en 4 ou 5 sitios, non eran en máis. E que se daba en eses 4 ou 5 sitios? Por iso que, claro, a min o termo piso patera é que me parece que estamos falando casi como de delincuencia, pero, a ver, hai que ser un pouquiño mesurados cos termos que utilizamos. Eu, a verdade, que me molesta moito... Son os titulares xornalísticos, xa está casi un pouco afeita, imagino, estas alturas. Non, eu estou completamente afeita a casi todo, pero tamén é certo que manifesto tamén a miña molestia e o meu enfado, porque además me molesta moitísimo, me enfada. Porque me parece unha falta de respeto a quen pretende militar e dá o paso para militar en este momento. Entonces, que aconteceu en esos 4 ou 5 sitios que eran os que existiron, non había máis, non? Pois era que en eses pisos ou en eses domicilios vivían xente da mesma familia. Eu agora mesmo milito en Santiago. Meu fillo vai a cumplir 18 anos dentro de nada. Quere militar no Partido Socialista, en absoluto influenciado por a súa nada. Pero quer dizer, vai a militar no Partido Socialista. A miña filla pode ser que milite no Partido Socialista e a miña parella tamén. Que ocorre? Somos un piso patera? Quero dicir, a ver, vamos a contextualizar. Evidentemente, houbo, se non me lembro mal, 3 casos concretos donde efectivamente, non se puderon comprobar determinados datos e esa xente se deu de baixa. Por lo tanto, se tomaron decisións. Entón, non cuestionemos despois e volvamos outra vez ao inicio da cuestión se as cousas non saen como nós queríamos que saíran. Porque o dano que se fai é un dano moi importante. Entón, claro, hai que contextualizar as cousas, non? E molestalle tamén que se diga agora que Paco Reyes, que será o candidato do PSD da Alcaldía de Santiago, ocupou cargos de responsabilidade co Goberno Fraga. Vostede tamén foi directora xeral de Relacións Laborais naquela etapa. Iso molestalle que se faga fincapé niso, por exemplo, nos medios de comunicación? Mire, o caso concreto de Paco exactamente en que responsabilidades estivo, en este momento non sei con exactitud o que é. Pero eu estou convencida que tanto Paco Reyes, e ademais eu vou asumir tamén como eu mesmo,
mesma, en primeira persoa. Eu non fui militante nunca do Partido Popular. E Paco Reyes tampouco foi militante do Partido Popular. Entón, se en un determinado momento se asume unha determinada responsabilidade ou unha cuestión de asesoría, eu no meu caso sí que foi un cargo político. Eso significa que eu son menos socialista? Bueno, eu creo que non. Eu creo que en aquel momento, polas circunstancias que aconteceron, eu durante 8 meses fui directora xeral co goberno do señor Fraga. É a miña vida, é o meu pasado e é a miña traxectoria profesional. Non o oculto. Agora ben, eu creo que por iso tampouco ninguén debería, xa sei que se fai, tampouco cuestionar se eu estou máis ou menos implicada que calquera outra persoa co ideario socialista e, sobre todo, co proxecto socialista. Eso sí que bueno, desde o punto de vista personal me pode afectar máis ou menos, a estas alturas xa non me afecta, evidentemente, e eu creo que o respecto de Paco é exactamente o mesmo. Eu creo que non se debe mezclar cousas. O presidente Feijóo ten dito que votou a Felipe González no 82. Efectivamente, eu creo que ninguén lle cuestiona dentro do Partido Popular o señor Feijóo a súa implicación e levar adiante todas as políticas do Partido Popular con moita efectividade, por certo. Xa que falamos de Feijóo por primeira vez na entrevista, dicía estes días que ten que dar o PSDG explicacións pola detención da muller de Julio Sacristán, que ven de ser elixido tamén o domingo secretario provincial do PSDG na Coruña. Vostede rí, explíqueme por qué. Pues mira, ríome porque me parece tan alucinante que en pleno século XXI, co que nos costou ás mulleres reivindicar a nosa participación activa na vida pública, que houve momentos, e non fai tanto tempo, que non podíamos votar ou non podíamos mercar algo sin o consentimento das nosas parellas, dos nosos maridos, e que en esta etapa resulta que unha muller que participa, que ten un negocio persoal, e que se acontece algo nese ámbito da súa vida persoal, que non ten nada que ver ca vida política da súa parella, teña que salir, como dixo o presidente da Xunta de Galicia, o seu marido, a dar a cara por a súa muller. Mira, nos non ten por que tutelarnos ninguén. En todo caso, é un tema puntual dun negocio profesional e personal da muller de Julio Sacristán que ela trasladou un comunicado e deu as explicacións que considere. Eu creo que está claro que cando non se cree na igualdade e se sigue pensando que son os homes quen teñen que dar explicacións no nome das mulleres, eu creo que xa retrata bastante a cuestión. Por iso me río, porque me parece un pouco patético. En todo caso, non ten nada que ver, en absoluto que ver, ca xestión política ou non do señor Julio Sacristán como alcalde de Culleredo. Entonces, en este momento, como ese é o contexto que hai, eu non teño que engadir nada máis do que xa se engadiu, pois, en este caso, a propia interesada. Vostede dirame que non foi un revés para a executiva do PSDG a elección de Julio Sacristán, por fronte a Manolo Mirás, alcalde de Oroso. En absoluto, en absoluto. Ainda que transcender así, ou se interpretar así nos medios de comunicación. Se pode interpretar así, primeiro porque alguén evidentemente lanza esa idea, porque as cousas non xurden por xeración espontánea. Non, CECAI se pode interpretar así porque Manolo Mirás é membro da nosa executiva, non? Pero é que en este proceso o secretario xeral mantivo unha posición absolutamente neutral e imparcial e ademais porque foron o 80 ou 75% da militancia de toda a provincia saiu a votar e a elexir o seu próximo secretario xeral. Por lo tanto, eu creo que hai manipulación, eu creo que pouca. Se, por exemplo, a participación fora moito menor, sempre podes falar de aparato, non? Que todo o mundo fala de aparatos, sí, pero resulta que todo o mundo quere ser aparatos, non? Todo o mundo se presenta para ser aparatos. Entonces, eu creo que calquera pode decir e pode ter a interpretación que considere, pero en absoluto, en absoluto. Bueno, moi recentemente deixaba vostede o seu posto de funcionaria na Xunta para empezar a traballar xa totalmente, 100%, no partido, non? Chama a atención que, sendo vostede cargo orgánico do PSDG, vai a percibir o seu salario, un salario do grupo parlamentario do PSOE como asesora. Bueno, iso como se explica? Porque haberá moita xente que se pregunte ou que lle soe un pouco raro iso, non? Non, vamos a ver, a situación económica do Partido Socialista do PSDG está todo o mundo calé, non? Ademais, bueno, tivemos que afrontar unha situación complicada, donde ademais en estes momentos os traballadores do Pino teñen un ERE, e a min o que me parecería é tremendamente irresponsable que a secretaria de Organización do PSDG cobrara un salario con cargo ao partido cando os seus traballadores están sometidos a un ERE. Porque a mellor teríamos que ter afrontado o despedimento de algúns traballadores. E iso eu, ademais, o meu ámbito profesional e de traballo e as relacións laborais, o sea, na miña mentalidade e do propio secretario xeral non entra esa posibilidade. Que aconteceu? Pois aconteceu que cando entrou a nova executiva a nivel federal, Pedro Sánchez,
Eu teño, bueno, pois por a miña trayectoria profesional, teño algunha experiencia en un determinado ámbito, que é o ámbito do emprego, das relacións laborais, e pois está traballando dun xeito arreo desde a Executiva Federal en esos temas. E sobre todo, se pretendía tamén reforzar de algún xeito pois, os lazos de comunicación política, de traballo política, desde a Executiva Galega co Grupo Parlamentario Federal dos nosos deputados e senadores no Congreso dos Diputados. Entonces, eu creo que se viu que había esa posibilidade, e entonces eu que estou en este momento acompasando o traballo orgánico, pois cun traballo tamén dentro do ámbito do grupo parlamentario asesorando e, por suposto, traballando cóbado con cóbado cos nosos deputados e diputadas. Non hai nada que esconder, é que é así de sinxelo, e eu creo que podo aportar cousas e estou a facendo, e ademais con moitísima ilusión, e lle agradezco moitísimo ao secretario xeral a Pedro Sánchez que quixera contar comigo para construir ese proxecto político de futuro, e é o que está a acontecer. Bueno, agora toca empezar a preparar as municipais, as enquisas o que nos din é que o PSOE non se recupera, non? Que segue perdendo apoios. Que é o que hai que facer para porlle freo a esta situación en que non están a acertar? Non, eu penso que en este momento o que sí é verdade é que hai e ese sí que é un dato positivo que nos valoramos como positivo. É certo que as enquisas se poden interpretar cada quen, verdade, como considere e en función de beneficio particular. Sobre todo cando falando de eleccións municipais aparece Podemos, non? Que non se vai presentar e crea unha... Creo que decir, as enquisas son sempre orientativas e nos dan unha información moi válida, sairán máis enquisas daqui ao mes de maio, non? En todo caso, o que sí é unha evidencia que se produce un feito que eu creo que é incuestionable, e é o feito de que hai unha fragmentación do voto de esquerda, que en este momento este país é maioritariamente proclive a un voto de esquerda e que o Partido Popular está en claro retroceso. Ben, somos capaces nós, que é o que nos debe preocupar a nós como PSOE, como PSDG, de aglutinar, de ser o reclamo, de liderar de algún xeito ese proxecto de esquerdas que a xente nos mire a nós como referente? Bueno, ese é o noso reto, sobre todo cando hai unha irrupción no panorama político dunha forza que está pois, con unha presenza moi ampla e que ademais que entrou desde as europeas con unha presencia abrallante, non? Iso tampouco hai que en absoluto minimizalo, senón que hai que asumilo como unha parte da realidade, e nos creo que nos empezamos a tomar decisións xa hai aproximadamente, por exemplo, en Galicia foi ca elección de José Ramón Gómez Besteiro como secretario xeral, que foi ademais a través dunhas primarias cando no partido aínda non estaba instaurado ese procedimento, e logo ca elección de Pedro Sánchez a nivel federal. Creo que cambiamos o que tanto se nos pedía, non? Cambiar as caras, cambiar un xeito de facer política. Eu creo que ademais está acertando Pedro Sánchez en ese sentido, e eu creo que ese é o traballo que temos que facer, e sobre todo, eu creo que o principal reto é de construir un proxecto político, transmitir mensaxes políticos á cidadanía que sexan creíbles e sobre todo con humildade e dicindo a verdade. Eu creo que os erros do pasado que os cometemos, pero que tamén xa pagamos por eles. Perdemos prácticamente o poder político que tiñamos en todos os ámbitos territoriais. Perdemos o poder político no Estado, en Galicia perdemos o goberno e en moitos municipios moi importantes nos que gobernábamos tamén perdemos. Bueno, pois xa está, perdemos. A época do loito ten que pasar e temos que asumir que hai unha nova etapa onde temos afortunadamente cambios que xa comezamos e agora temos que ser capaces de transmitir ese novo proxecto e ese novo xeito de facer política á cidadanía. Ese é un traballo moi duro, pero é no que nos toca e no que estamos. Que é máis probable, un pacto PSOE-Podemos ou unha gran coalición PP-PSOE? Mire, a coalición PP-PSOE, PSOE-PP, e además vou a ser así de contundente, é imposible. É imposible. É imposible pactar con un partido político que se nega a sentarse e a falar, salvo, agás, que asumas cales os seus plantexamentos políticos. Se asumes os seus plantexamentos políticos hai acordos, pero que somos antitéticos. Cando se é tan distinto, cando se plantexan cousas tan nas antípodas, un e outro é imposible pactar. Máis fácil con Podemos? Mire, eu creo que en estes momentos, eu creo que por respecto precisamente á cidadanía que nos ten que votar nestas eleccións municipais, eu creo que sería irrespetuoso falar de ningún pacto a posteriori. Eu creo que en este momento nós somos un partido que gobernamos,
que queremos gobernar aínda moito máis sitio do que estamos gobernando en este momento, polo tanto, nós temos que levar un proxecto político propio, diferenciado, único, para gobernar en solitario. O que aconteza despois do día das eleccións de maio, eso habrá que analizalo a posteriori. En este momento, en absoluto, entra nos nosos plantexamentos falar de pactos, o sea, impensable. E tampouco pactos preelectorais. En absoluto. Bueno, a última, porque temos que rematar, en que ten cambiado a súa vida neste ano, dende que é número 2 do PSDG-PSOE? Pois, home, o primeiro ano foi complicado, porque o primeiro ano eu estaba a traballar pola mañán e logo pola tarde me dedicaba á labor orgánica do partido. Pero eu teño que calificalo como un ano apaixoante. Eu coñezo... Malia todas as frontes que tivo abertas vostede. Apaixoante. A ver, todos temos días mellores e peores, verdade? Que nos vamos para casa e hai días que tes unha sensación de que as cousas, bueno, foron ben, e hai outros días que non tanto, pero sabes que ven un día... que chamaba a vestir e dicíalle, mira, tiro toalla. Non, eso non pasou, pero bueno, pode pasar, non pasou. Pero foi abrallante porque me permitiu e sei que ao mellor soa a frase ou a reflexión prefabricada, pero de verdade que non. Me permitiu coñecer a militancia deste partido, as agrupacións, o que sinten, o que pensan, como conviven ese día a día con tanta dificultade, sobre todo cando houve un cuestionamento tan importante do PSOE como marca, do partido como marca. E ver como resisten esa situación en moitos sitios gobernados cunhas maiorías aplastantes do PP, non? Que non che deixa moito respiro. En embargante seguir apostando, esa riqueza é o meu motor, quero dicir, é o que me dá enerxía, é o que me dá forza. E sobre todo que hai moitísima xente que a pesar da situación que existe, sigue mirando o Partido Socialista e se sigue afiliando, e ven a afiliarse ao PSDG. Por iso me doe tanto, cando falábamos antes de xente que fala de inflados descensos, me parece unha falta de respeto moi grande. E logo me apasiona estes procesos, é apaixonante estes procesos de participación da militancia. Estes procesos orgánicos que son difíciles de xestionar e que, bueno, supoñen que a organización ten que estar engranada e que ten que estar forte e consolidada, pero é realmente apaixonante vivir a política dende dentro, non? Dende o laboratorio, dende a participación da xente. Pero non é política de laboratorio vostede, non? En absoluto. Posiblemente, si pudéramos cortar e volver a empezar, diríalle, non, fago corrección de erros desa expresión, me refiro á sala de máquinas. Eu creo que é máis atinado falar da sala de máquinas, e a sala de máquinas, ao final, que é a xente, non hai outro misterio, non hai outro segredo. Bueno, pois veremos se efectivamente o PSDG sae ben despois destas primarias nas que, como comentábamos, houve tensións, e agardamos que volva vostede a Xiña e vayamos comentando como se van achegando esas eleccións municipais. Eu encantada de estar aquí con vos, sempre que me convidedes, contade comigo que aquí estaré. Pois moitísimas grazas, Pilar Cancela, foi un placer recibila hoxe no Estelae. A todos grazas por seguirnos unha semana máis, volvemos dentro de 7 días para conversar, como facemos sempre, cos protagonistas da actualidade.